Estamos na zona ribeira de Sanfiz. Como no resto da Ribeira Sacra, durante este mes estáse levando a cabo traballos de poda nas viñas. Operación que xa se fixo en moitas das ribeiras e que esta mañá nos explicaban os técnicos da Asesoría Técnica Vitivinícola RL. Un traballo que hai que realizar para que as cepas produzan a cantidade adecuada de froito e con maior calidade. Sobre todo conseguir un equilibrio na planta, que non produza máis do que debemos nosotros producir para ter unha óptima maduración e un óptimo resultado de vendima. A poda ademais alonga a vida da planta, comentaban, e permite adaptar o tamaño da mesma ao espacio onde se cultiva. Pero non é o mesmo facer unha poda de frutificación que unha de formación. Empezamos por esta última, é dicir, a que se fai na cepa nova e que determinará a forma e o tipo de crecemento da planta. Neste caso, por exemplo, temos unha cepa noviña e o que estamos a facer é podala para formala para poder facer unha viticultura, neste caso, nunha espaldeira. Vale, queremos facer aquí un tipo de poda, que é un tipo de formación que se chama cordón. Vale. Entón, o que hemos feito nesta cepa, primeiro, quitarlle pois toda a madeira que tiñamos, que non necesitábamos, que saía desde aquí, e seleccionar unha vara, vale, para facer a formación. Esta vara vai nos a dar un brazo, a partir do cal vai a salir a vexetación, e tamén esta vara ten algúns ollos dos que vamos a sacar outra futura vara para facer un novo brazo do que saquemos outra vexetación. Logo da poda, guiaron a vara da vide polo alambre posto á mesma altura da planta, unha tarefa que tamén ten o seu obxectivo. Vale, para que despois toda a vexetación suba entre estes dous alambres de arriba e podamos tela ben ventilada, o sea, bastante xeitosa para facer despois a vendima, todos os traballos que hai que facer, etc. Sobre todo a ventilación tamén buscamos nesta poda. Cando a cepa xa ten a súa forma definida, faise a poda de formación, dándose casos nos que hai que facer unha rectificación da mesma. Neste caso, por exemplo, temos unha poda xa dunha planta un poquinho máis velliña, dunha certa idade. Aquí o que hemos feito é unha rectificación. Como contaba antes, o do brazo que antes formábamos, neste caso xa está formado, pero xa foi rectificado de antes. Neste brazo podemos ver 3 pulgares, ou cotóns, que tamén se lle chama, vale, onde vamos a ter a produción deste ano, vale, nestas yemas de aquí. Vale, despois, para o ano que ven, estes pulgares hai que rectificalos, hai que buscar unha yema, hai que intentar que isto non se nos pase. Nalgúns casos se nos pasa, hai que facer unha poda un poquinho máis severa, hai que rectificar. Que é o caso que fixemos aquí, que vemos un corte un pouco máis grande, volvimos atrás e volvemos a formar unha nova vara, vale, de madeira dun ano, como é o caso, vale, esta vara volveremos a atar sempre por riba do alambre e desta vara teremos un novo brazo, unha nova produción a partir de pulgares, o que se chama poda en cordón, o sea, formación en cordón. Bueno, antes falábamos que había distintos tipos de poda, según o terreo, según a variedade. Sí, bueno, según o terreo, según a humedade, según a orientación, vale, o que non todas as variedades nin todas as zonas exigen o mismo, non? Temos zonas onde se fai unha poda, unha formación en parral, outros sitios onde se vai en vaso, porque tamén o clima o permite, que os racimos estén próximos da terra. Nos aquí o que buscamos é unha certa altura, uns 50 centímetros, non? Porque temos pois normalmente unos veraos con bastante humedad, vale? Entón temos problemas normalmente de fungos, non? Necesitamos certa ventilación. Vale, tamén con respecto a eso, pois hai plantas que no primeira yema, no primeiro ollo, xa teñen produción, hai outras que teñen no segundo, non? Entón temos que controlar un pouco eso, saber que planta estamos vendimando, non? Porque esta zona tamén se caracteriza por unha gran heteroxeneidade. Vale, ten que ter unha certa pericia o que está podando para saber que variedade está podando moitas veces. Porque era o que te iba a preguntar, cal é a mellor tipo de poda para esta zona da Ribeira de Sanfiz? Sí, bueno, para aquí mira, o que temos é unha heteroxeneidade enorme, non? E o que temos tamén é moitas cepas de moita idade que non podemos facer, por exemplo, o cordón. Entón, nós, onde podemos facer o cordón, pois facemos o cordón, e onde podemos facer o gollot, que consiste, que por exemplo a min é un tipo de poda que tamén me gusta moito, vale? Consiste en deixar sempre un pulgar e unha vara. Esa é unha poda que sempre te permite unha rectificación, que é moi intuitiva, que vale para casi todas as variedades e tamén é moi apropiada para esta zona. Pero a poda non é o único traballo que está a realizar durante estes días os operarios e técnicos da asesoría en diferentes ribeiras da zona.
Un tempo no que, entre outras tarefas, hai que atar as varas e repoñer postes e alambres nas espaldeiras.